dentro dos procesos que en ningún caso, baixo ningún concepto, supoñen un incremento de postos de traballo para o sistema público educativo. Todos sabemos que as ofertas públicas de emprego que se están este ano, co terceiro ano consecutivo, despois do 18 e 19, responden a un acordo no ámbito estatal, asinado por unha serie de asociacións sindicais e o que naquela era o goberno de Rajoy, que levaban unha cláusula incorporada que dicía expresamente que baixo ningún concepto o total das prazas que se ofertasen podían supoñer un incremento do profesorado. Por lo tanto, estas 2.036 prazas que se acaban de ofertar agora para todos os corpos docentes non van a mellorar as condicións do sistema educativo, non van a supoñer un incremento de profesorado para atender a diversidade, para mellorar as condicións laborais, en definitiva, para ter un mellor sistema educativo. Hai un elemento que nos parece especialmente preocupante, que todo esa situación de someter a un estrés infinito o profesorado interino. O profesor interino con esta convocatoria e despois das horas anteriores está absolutamente contra as cordas. Hai especialidades en donde na práctica o profesor interino que non aprobe o proceso selectivo vai para o paro. A día de hoxe, o único que está salvando o profesor interino nas especialidades grandes e comuns, sexa do corpo de mestres ou nas de secundaria, é o importante número de xubilacións que se está producindo, o cal evidentemente está mitigando o efecto que podría ter nos despidos deste profesorado. Agora ben, nas especialidades en donde non hai unha edade elevada do profesorado, especialmente conservatorios ou formación profesional, o que acabamos de ver agora nesta oferta é que, efectivamente, o que non aprobe queda no paro. Hai que ter en conta que estamos diante dun sistema que non beneficia ao persoal interino e que, ademais, e esa foi sempre unha proposta que defendimos na CIGA tanto no Consello Escolar do Estado como na Mesa Sectorial do Estado, é que debería haber unha modificación da lei orgánica para que se permitise que, cando a cifra, a porcentaxe do profesorado interino é elevada, houvese un sistema transitorio que separase as prazas estructurais das prazas de reposición de efectivos ou subvencións. Levamos 2 anos en donde se ve perfectamente que non hai concurso oposición. As persoas que se presentan aos procesos selectivos producen unha auténtica crima no primeiro exame e na práctica a fase de concurso só serve para recolocar, para ordenar os que aprobaron. Pero non se está facendo concurso oposición, co cal evidentemente estamos moi preocupados. O único punto mínimamente positivo é que hai 2 propostas que levábamos 2 anos presentando. O ano pasado fixese nos caso, este ano faise nos caso de novo, que son as 4 pazas de portugués, que é unha oferta moi escasa, pero en todo caso vémosla con bons ollos, e tamén que se nos fixera caso na oferta de prazas de galego para o cambio de corpo na escola de idiomas. E tamén son 5 prazas, que son moi escasas, porque actualmente 10 persoas realizando ese traballo. Agora ben, a sorpresa que nos levamos é a oferta de 7 novas especialidades en conservatorio. Estamos totalmente en contra. Digamos agora as persoas que ven, están traballando, son interinas ou calquera persoa de fora, que 3 meses despois de que o presidente da Xunta de Galicia anunciara que as especialidades, que agora nos aparecen con 7 especialidades de conservatorio que non estaban previstos convocar. 3 meses, ¿eh? Estamos no mes de febrero. E a filtración, as declaracións de Feijóo, foron no mes de agosto. Nós creemos que iso é impresentable.